Chegou xuño e con el o momento de pechar as portas da biblioteca por este curso. Mais non podo facelo sen antes contar a historia do que aquí aconteceu. Todo comenzou cun adeus. Tiven que despedirme da miña compañeira meiga, que durante anos foi a gardía fiel dos nosos libros. A súa marcha deixou un baleiro, e coa chegada de Coa, o novo protector da nosa biblioteca, comenzou unha nova etapa chea de retos. Foi entón cando un libro moi especial desapareceu. E sen pensalo dúas veces, marchei no tempo cara a Idade Media. Pero non marchei soa. Vos viñéchedes comigo en cada paso, transformando o colexio nun reino cheo de saber, de imaginación e, sobre todo, de aventuras. Cada aula converteuse nun territorio valente, cada neno e nena nun cabaleiro ou dama da investigación. Vestistes traxes medievais, fixechedes bailes, tratados de paz, obradoiros e escudos. Buscastes información, creastes lendas, visitastes castros e castelos, e mesmo incluso gañachedes o torneo de xustas do Castelo Lector. Bueno, temos que decir que contamos tamén ca forza das familias, coa sabiduría dos mestres e coa entrega dos voluntarios da biblioteca. Todos eles verdadeiros escudeiros do coñecemento. Teño que decirvos que entre todas e todos fixemos medrar algo máxico. Algo que non estaba escrito en ningún pergamiño, pero que estaba agochado nos vosos corazóns e nas vosas ganas verdadeiras de aprender. E agora podo dicirvos por fin o segredo. O libro perdido foi recuperado. Non porque alguén atopara nun recuncho esquecido, non, senón porque vos, e solamente vos, o reconstruístes, páxina a páxina, coa vosa curiosidade, co voso traballo e a vosa ilusión. O que imos presentar hoxe é moitísimo máis que un libro. É a memoria dunha viaxe. É o tesouro dun tempo compartido. É o reflexo do que somos cando soñamos xuntos. Agora sí, co caparazón cheo de orgullo e un libriño moi especial entre as patas, pecho este curso cuns grazas por facer da biblioteca este lugar tan máxico. Con todo o meu cariño, a vosa compañeira de aventuras, Modestina.